Bueno, bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, quero comenzar facendo o que ten que facer unha demócrata e eu o son, que é recoñecer que o Partido Popular vai a gobernar a Deputación de Pontevedra e, polo tanto, pois darlle os meus parabéns, porque creo que eso é o que se debe facer e o fago con convicción. En segundo lugar, quero mostrar o inmenso orgullo destes dous mandatos dun goberno que transformou como nunca a provincia de Pontevedra, que vai a ser un exemplo, que vai a quedar como un exemplo de bo facer, de a política con letras maiúsculas e que, pois, o aval está aí. Son os feitos o que falan do aval. En terceiro lugar, quero dar grazas, grazas a moita xente. En primeiro lugar, ao goberno, os dous gobernos de coalición. En segundo lugar, ao meu gabinete. E eu estou moi serena e moi tranquila e non me vou a emocionar, aínda que cando falo da miña equipa me teño que emocionar. Foron 8 anos de intensísimo traballo, dando todo, traballando unha media de 12 horas diarias e permitindo que a presidenta da Deputación de Pontevedra poidera facer o traballo que fixo. Sin o conxunto do goberno e do meu equipo do gabinete sería imposible. O dicen e o repito, ninguén ten un gabinete como o meu, ninguén. Quero dar as gracias ás funcionarias e funcionarios da Deputación de Pontevedra, a todas e a todos, porque sempre sentín o seu traballo, o seu compromiso, tamén a dedicaron horas e horas e horas a facer que esta Deputación fora unha grande referencia, ou fora en mobilidade, ou fora en igualdade, ou fora en medio ambiente, ou fora en deporte, ou fora en cultura, ou foran cada unha das cousas en turismo, en cada unha das cousas que pusemos en marcha. Así que moitísimas grazas. Quero darlle as grazas a todas e a todos vostedes. Eu sentinme moi querida, sobre todo sentinme moi respetada, e eu lles quero dar as grazas, non? Porque, ademais, non o so decir, non? Seguramente pola timidez que a xente non sabe que teño, pero que teño, seguramente nunca lles fun capaz de trasladar o afecto profundo que lle teño a cada un e a cada unha de todas e todos vostedes. Quero darlle as gracias tamén aos alcaldes e alcaldesas da provincia de Pontevedra. Creo que xuntas e xuntos fixemos un traballo extraordinario e eu espero que non se perda ese traballo. Eu, cando cheguei aquí, dixen que ia haber portas e ventás. Creo que as abrimos de par en par e agora espero que non se peche a luz que pusemos a esta administración. Logo tamén quero facer un balance do acontecido, non? Na provincia de Pontevedra, onte eu pensaba, eu son moi de cine, gústame moito o cine, e inmediatamente unha película me veu á mente, A Tormenta Perfecta. Na provincia de Pontevedra aconteceu a tormenta perfecta e eu vou a explicar. Na provincia de Pontevedra, o PSDG-PSOE ten 157.368 votos, son o 33,94% dos votos. O Partido Popular, 160.832, son o 36,67%. Polo tanto, hai unha diferencia de só o 2,73%. Se sumamos ao BNG na provincia de Pontevedra, que obtivo 89.394 votos, o 18,13%, PSDG e BNG sumamos 52,07%. E, sin embargo, perdemos a Deputación de Pontevedra por esa tormenta perfecta, non, que se dá no Baixo o Miño, cun resultado excelente do Partido Popular en Porriño, que nos fai perder un deputado, con un resultado malo do PSDG no Morrazo, que nos fai perder un deputado no Partido Xudicial de Pontevedra,
cun resultado excelentísimo no Partido Xudicial de Vigo. Eu teño que presumir do resultado de Vigo. Foi un resultado excelente, 61% dos votos, 42 puntos máis que o PP, 50 puntos máis que o BNG, 19 concelleiros, 5 o PP e 3 o BNG. Pero é certo que pola distribución de votos o Partido Popular gana un voto, fai polo tanto que porque o Partido Popular teña 3 deputados máis se pase de 11 a 14. A tormenta perfecta. Provincia da Coruña. PSDG PSOE ten 153.936 votos, o 26,6. O PP, 215.537, 37,24%. Unha diferencia do 10,64% e, sin embargo, manteñen a Deputación da Coruña. Provincia de Lugo. PSDG PSOE, 55.340 votos, 28,89%. O PP, 85.640, 44,71%. Unha diferencia do 15,82% e van a manter a Deputación de Lugo. Ourense, PSDG PSOE, 43.713, 24,60%. O Partido Popular, 72.103, 40,59%. A diferencia do 15,99%. E a Deputación de Ourense non ten maioría absoluta o Partido Popular. Totales en Galicia. PSDG PSOE, 420.357 votos, 29,17%. PP, 554.112, 38,45%. A diferencia é do 9,28%. O PSDG obtén na provincia de Pontevedra os mellores resultados de Galicia, polo tanto, con moita diferencia. O maior número de votos, tamén, de toda Galicia, e a maior porcentaxe de voto, 33,94%. Coa menor diferencia co PP, 13.464 votos, e un 2,7% de diferencia, que é tres veces menos que a media de Galicia, que é do 9,28. Nosotros temos un resultado tres veces mellor que a media de Galicia, pero o reparto por partidos judiciais, pois fai que este se xa o resultado. Quero rematar, dando tamén as gracias a todas as persoas que nos votaron na provincia de Pontevedra, a toda esa confianza disposta en nós. Así que, a partir de hoxe, esta é a miña última roda de prensa como presidenta da Deputación de Pontevedra. Imos a facer un traspaso de poderes como hai que facelo, co Partido Popular. Imos a deixar o goberno moi orgullosas e moi orgullosos, créanme. Estou absolutamente orgullosa de todo o feito. Creo que era imposible facelo mellor. Foi un privilexio ser a presidenta da Deputación de Pontevedra. Creo que isto levo repetindo 8 anos, pois non vou a rematar hoxe non dicindo o mesmo. Esta provincia é un paraíso que temos que coidar. E nos traballaremos donde a cidadanía nos situou para que siga sendo ese lugar de referencia que é a provincia de Pontevedra. Se teñen algunha pregunta, quedo a súa disposición. Non, pero está pechado, non hai ninguna posibilidade de que o Partido Popular non teña 14, es decir, eso está pechado total e absolutamente, non? Non hai ninguna dúbida. Eu onte pola noite o sabía, xa as 10:30 da noite, non, que non había ninguna posibilidade, estaba pechado. Non, eu creo, de verdad, sinceramente. A mí nunca me gusta botar balóns fora. Creo que son unha persoa seria e rigurosa.
Creo que é determinante o que aconteceu en lugares como o Partido Judicial de Vigo, onde en Baiona houve un resultado extraordinario do Partido Popular, onde Vigo houve un resultado extraordinario, único en toda España, non? 19 de 27, pero que pola distribución, a porcentaxe de votos e pola lei de ON, pois o Partido Popular obtén un deputado máis e logo en Pontevedra eu creo que foi determinante o morrazo, non? E polo tanto está claro onde está a perda de votos de eses partidos xudiciais, non? E eu creo que eso que foi determinante. Dende logo, si, yo digo con toda claridade, non? Eu o vin dicindo durante os últimos tempos. Para nada esperaba eu este resultado, o sea, o digo con toda claridade, para nada. Estaba absolutamente convencida de que íamos a ter un extraordinario resultado. De feito, se nos comparamos co resto de Galicia, foi extraordinario o resultado, non? Porque nós temos un 2,7% de menor número de votos que o Partido Popular e a media do PSDG en Galicia é do 9,28%, non? Está claro que resistimos como se abatas e como se abatos. Pero o resultado dos partidos xudiciais da elección directa é así, isto son as normas que temos que hai que aceptar con claridade democrática e eu creo que foron esas cuestións que lle comento o que fai eu non o esperaba de ninguna forma, o sea, o digo con toda claridade, verdad? Polo tanto, hai que recoñecer que eu pois tiven un erro de percepción na provincia de Pontevedra neses lugares. Non, non. Eu estou aquí para facer unha valoración do acontecido na provincia de Pontevedra e creo que toca hoxe. Eu non vou a dar hoxe opinións de outra cousa que non sei se estes resultados, cousa distinta que mañán dé a miña opinión, que como vostede comprenderá, teño. Pero hoxe non toca, hoxe non, non, é a última como presidenta da Deputación. Pero eu son a primeira tenente de alcalde dunha cidade que ten 19 concelleiros de 27. Polo tanto, vou a seguir estando en política, falando moito, dando miña opinión sobre moitas cousas, pero hoxe non me toca a min facer valoracións de esa noticia que acabamos de recibir todos. Quero falar da provincia de Pontevedra, creo que é o que debo facer, de verdade. Discúlpeme que sabe que sempre contesto a todo, pero hoxe non toca. Claro, eu, funambulista e futurista, non podo ser, non? É imposible. Eu, si, eu sufriría moito si este avance transcendental único que pasou nesta provincia pois fora cambiado para voltar ao pasado, non? Si non se seguirá coas políticas de igualdade, que teño dúbidas, coas políticas de mobilidade amable, que teño dúbidas, coas políticas de medio ambiente, que teño dúbidas, coas políticas de cultura, que teño dúbidas, coas políticas de deporte, con repartos, con criterios obxectivos, que teño dúbidas, e con todas as políticas que pusemos en marcha. Pero tampouco quero prexuzgar ao seguinte goberno. Eu non son como o Partido Popular, son totalmente distinta. E eu me quero ir con elegancia. E, polo tanto, voume ir con elegancia. Me vou a ir con elegancia coa que se debe ter en política. Polo tanto, o Partido Popular irá facendo e os partidos que agora somos oposición iremos facendo valoracións comparando as políticas. Pero, polo tanto, permítanme que non presurde, non? Que me poida ir elegantemente. A min sempre me gusta que quen dirixa sexan mulleres. Eu o teño clarísimo. Eu sei que para transformar é fundamental que se chega unha muller sexa feminista e iso cambia o mundo, pero aínda que non sexa feminista, que non será, pois eu creo que prefiro que as mulleres lideren porque eles non son feministas e lideran. Polo tanto, eu quero que lideren sempre as mulleres, sempre.
O mundo, xa o moita, durante moito tempo lideraron os homes e os resultados pois non é que sexan moi aceitados, verdad? Temos un planeta terrible, conflitos bélicos en todos os lugares del mundo, pobreza. Que queren que lles diga? Eu creo que é a hora das mulleres, a ver se somos capaces de cambiar o mundo e facelo máis habitable, amable e pacifista e feminista. Eso non toca hoxe, eu os estou facendo balance de os resultados. Tamén creo que merezo, pois, ter uns días para a miña propia reflexión, verdad? O sea, creo que a xente ten dereito a reflexionar, a pensar, a poder decidir con un certo sosiego. Saben que estou serenísima, tranquilísima, porque eu son unha demócrata convencida. E eu acepto cales son as reglas de xogo, non? Esas son as reglas de xogo. E, polo tanto, eu xogo dentro de a tabla de axedrez. Así que vou a reflexionar tranquilamente os días. Non vou a decir nada. De ese tema non vou a falar hoxe, de verdad. Mañán pregúnteme, mañán lle digo, en serio. Porque a Carmela poden chamar. Pero o Partido Popular pode decir o que lle dé a gana, e me parece moi ben, eu nunca coincido con nada do que di o Partido Popular, espero que siga sendo así, ademais, repito, non teño nada que ver coas políticas de dereita a ultra e de ultradereita, e polo tanto, que digo o Partido Popular, a mí non me afecta nas miñas reflexións, pero se non toca, eu creo que lle teño que falar á provincia de Pontevedra, sobre o que aconteceu aquí na provincia de Pontevedra, e sobre todo, creo que hoxe é un día para dar as gracias, saben? Porque eu estou tan sumamente agradecida de tanta xente que traballou comigo, tanta, dentro e fora, tantas ideas que fomos capaz de convertir en políticas, que eu creo que hoxe me toca dar as gracias, sentirme unha privilexiada. Tuve o privilexio de gobernar esta provincia durante 8 anos, un privilexio inmenso que vai a quedar para min para sempre, non? E entonces pois non quero entrar en outras cuestións, non? Espero que o entenda e o comprenda. E se non teñen máis preguntas, pois de novo, de verdad, crean, lles dou inmensas gracias. Eu non sei vostedes conmigo, pero eu con vostedes sí que te sin afectos que van a durar sempre. O sea, sempre que os vexa pola rúa, porque eu a Pontevedra vou a vir a disfrutar, a ser feliz, porque esta é unha ciudad que me gusta e que se ya xa lle tiña cariño agora moito máis, os atoparé e eu lle sonreiré todo o tempo agradecida tamén. De verdade, me sentín tan respetada sempre por todos e por todas vos. Eu creo que a outros niveis deberían tomar exemplo do mundo da comunicación aquí, na provincia de Pontevedra. Vostedes o fan mellor, en serio. Moitas gracias.